E con esta calor os galegos divídense entre os que quedan na casa, os máis listos, os nosos favoritos, vendo Hora Galega, e os que deciden aproveitar e disfrutar destes maravillosos días, por exemplo, na praia, que tamén nos gusta moitísimo, e tamén teñen o noso corazón aquí gradadísimo. Pero claro, unha recomendación para os veraneantes, os que van a disfrutar dos areais galegos, porque lles pode sair caro o verán. Por qué? Porque as praias non son cidades en lei, teñen as súas normas e, por exemplo, vostedes son de xogar ás palas, por exemplo, ou así nun caso de apreto ou sen tanto apreto, ouriñar no mar. Pois, ollo, porque isto está suxeito a multas, que hai que pagalas, non queda outra. Chicos, sabedes que isto pode ser unha infracción de ata 750 euros? Sabía. Pois deixádeme ver a distancia coas toallas porque con sorte igual librades. Imos ver. Bueno, creo que nesta ocasión ides vos librar da multa, Nova tempada de praia e as mesmas polémicas de sempre. Aquí, cada balón que voa ou cada canción de reggaetón que soa pode ter un custo económico. En Sanxenxo isto xa está regulado. Guilla, que se debe que en Sanxenxo teñades a vosa propia regulación nas praias? Débese, sobre todo, a afluencia de xente que hai. Moitísima xente de golpe e necesitamos unhas normas ben marcadas para a convivencia na praia. Alcohol? Cerveza. Ti sabes que non se pode tomar alcohol na praia? No tenía ni idea. E cantas cervexas trouxeches hoxe? Unas 10. Se cada infracción son 750 euros e multiplicamos por 10, que te parece? 7.000. Hai cartos no banco para pagar esa multa? No, no tenemos. Ah, no sé, pero mira, yo estoy con mi cervecita. E si che multan, que facemos? Ah, no, pero yo es que no sabía eso. Pues sí, pues pagar la multa. Acepta a xente as recomendacións que lles dades? Están ao tanto das infraccións do que pode custar iso? Sí, como norma xeral, sí. E se non, pois intentamos informar. Chega un momento onde a persoa incumpre, pois aí temos que chamar a policía local e que sea o policía local o que o informe. Algúnha vez mexaches no mar? Home, non sei de pequeno. Desde que teño uso de razón, non. Alguna vez he tenido que hacerlo, sí. E sabes a multa que ten isto? 3.000 euros. 3.000 euros. E quen sabe que mear no mar? Boa pregunta. Pues para aguantarse un poco más. Ou para ir ao baño dali, verdad? Sí, sí, siempre que haya baños, mejor. E a estas non lles cae ningunha sanción por roubar? Quieta aí que véxote moi feliz coa túa música. Ti sabías que eso non se pode facer? ¿El qué? Escoitar música na praia que pode molestar a outra. Ah, no sabía, no se puede hacer. ¿Desde cuándo? Home, tes 750 euros no banco para pagar a multa. Madre mía. No, la pago ya. En que casos hai que chamar a policía local? Pois hai dúas situacións. Cando unha persoa non quere cumprir a norma e avisado varias veces, ou de primeiras, cando hai unha situación que consideramos que é de perigo e hai que cumprilo inmediatamente, pois aí, se a persona non quere, hai que chamar inmediatamente a policía local. Pues mira, este tipo de reportajes, como que nos acaba Acabo de quedar facer alucinado, Nerea, son información de servizo público, porque é que isto a xente non o sabe, hai non que tiña nin lembrártelo. idea. E a verdade é que hai cousas que mellor que se multen, porque eu de verdade, o dos altavoces na praia, eu non podo con iso. Pero hai outras cousas que eu non estou moi de acordo, a verdade, Lameda. Por exemplo, iso de ouriñar no mar Ai, sí, de ata acordo. 3.000 euros. Imos ver. Isto como se mide? Isto como se regula? Que hai unha especie de Sí, líquido que soltan en algúns areais para detectar este pis? Eu non a penso. Estou de acordo, pero é difícil de detectar. Isto é algo, eu non quero ser aquí o abogado do diablo, pero isto penso que se leva facendo toda a vida. Correcto, ata 3.000 correcto. euros. Dou Pero non fe. se pode facer, non se pode facer. Altavoces, poñelos na praia ata 750 euros, ben multados porque eu non teño por que escoitar a música reggaetón que me pon aquí a veciña. Ata 3.000 euros, ollo, porque isto sí que está prohibido en toda España, é unha lei estatal. As outras non, só en algúns areais concretos. Non é cousa nosa. Manter relacións sexuais. No areal galego, 3.000 euros. Así que se son desos que van á praia a darlle o tema, que sepan que Correcto. non se pode. Pódese facer fora da praia. Na praia non, pero fora da praia cada un faga o que poda exacto. o que lle deixe. Iso é, Adri. Correcto. É importante Importantísimo. non mete la pata. Eu creo que a maiores disto o importante é saber gozar da praia, pero sempre con sentidillo. Con sentidillo. E imos seguir